que opinan nace da indignación no ano 2017, logo de comprobar unha vez máis como as mulleres xornalistas e as mulleres articulistas non eran tidas en conta, suficientemente en conta, nos foros de columnistas que se celebraban no noso país. Nos nese momento desa indignación e dese cabreo que tiñamos, sen ser moi conscientes, o que creamos realmente foi como un exercicio de confianza, non? En que había mulleres que opinaban en contra do que estaban dicindo neses foros tan masculinizados, un exercicio de confianza nesta cidade, en que era posible poñela no centro organizando un evento, un foro de referencia estatal, un exercicio de confianza en nos tamén, como amigas e como xornalistas, en que éramos capaces de organizar algo así, un exercicio de confianza nas administracións públicas da cidade, que son de todos, e naquel momento non o sabíamos, pero era tamén un exercicio de confianza no público, en que o público iba a responder, así que parte desa indignación e da confianza en que o podíamos facer aquí. O primeiro ano, cando se organizou, penso que seguimos o proceso do seu nacemento, porque foi cando ocorrera, que se organizara un foro, un congreso de opinadores exclusivamente homes. Entón, en redes sociais, moitas empezamos a comentar, como era posible, non, que se dixera que non había mulleres opinadoras. Despois foi cando Susana Pedreira e Diana López Varela colleron ese malestar, ese sentir xeral e organizaron este foro. O sea, digamos que eu son das que asistín o seu nacemento desde as redes, non? Pois coñecín este foro porque un grupo de mulleres xornalistas estábamos organizando xustamente neses anos 2018 por un xornalismo con perspectiva de xénero e foi cando xurdiu isto e dixemos temos que ir, ou mulleres que opinan. Eu coñecía a Susana e a Diana, que son persoas que sigo moito polo seu traballo e cando souben que organizaban isto dixen teño que ir e aparte o título das mulleres que opinan son perigosas me pareceu super atractivo e me lancei desde aquel primer ano, creo que viñen todos os anos e os de pandemia o seguín tamén. Eu creo que neste foro se xera un intercambio entre mulleres de diferentes xeracións que tamén ven a demostrar que a miña xeración ten moito que agradecer e a esa outra xeración que tamén está aquí, que son mulleres de 60, de 70 anos, que ao mellor non tiveron tantas oportunidades como a nós, pero que están aquí e que nós, eu me vexo como reflexada un pouco aí e se xera moitísima emoción. É un pouco unha oportunidade de achegarnos a figuras femininas que quizáis non son sempre de todo mediáticas, non están tan presentes en redes sociais, é un pouco o achegamento a un panel de xente experta que normalmente en foros habituais ten unha presenza un pouco residual, non? Unha enerxía positiva que me crea para seguir loitando pola igualdade, non? Porque ás veces parece como que estás soa, non? E que eres como... Somos como illas no medio do mar, non? Sí, non sei que temos un comité de igualdade no centro e tamén nos serve un pouco de inspiración para seguir tamén remando aí con eles, porque aporta moita enerxía, para min aporta moita enerxía positiva. Eu creo que incluso escoitamos cousas que temos dentro, pero que ás veces non nos atrevemos a dicirnos a nos mesmas. Eu, polo menos, no meu caso. A miña relación con mulleres que opinan é unha das miñas relacións máis estables. Cada ano que se celebra este foro, eu, si teño a posibilidade de facelo, estou aquí. E para min este encontro supón un espazo de unión, un espazo pedagóxico onde aprendo moitísimo de outras mulleres profesionais, non só do eido do xornalismo e da comunicación, sino tamén do guión, do humor. E ademais é como un espazo seguro, é un lugar onde sentes que podes expresarte sin ser xulgada e onde ademais te sentes moi comprendida por compañeiras máis ou menos coñecidas, pero que teñen as mesmas dificultades e obstáculos que atopas ti polo camiño. Unha das cousas é que te identificas no que estás escoitando, hai cousas que ti pensas desde hai moito tempo e ata que non as escoitas parece como que as vives ti sola, pero despois ves que non, que hai moitas outras compañeiras que, temas desde temas laborais, de fenda salarial, de teitos de cristal, de discriminacións ou de, maternidade, cousas nas que te ves identificado. Todas esas voces que ti escoitas e tes metidas na tua cabeza desde hai moitos anos, non? E que sempre as vistes na distancia e esa proximidade que che dá velas no teatro e velas aí escoitando outras mulleres, non sei, me parece un luxo realmente poder ter este foro en Pontevedra.
No primeiro ano impactárame moito que contara na Belén Triviño do acoso nas redes sociais, xa escoitara algunhas cousas, pero escoitar yo a ela cousas que vivía en primeira persoa que eran moi fortes, pois creo que me impactara bastante. Pepa Bueno, o ano que veu, foi como unha clase magistral, non, para as xornalistas, e escoitar que ela tamén tiña o síndrome da impostora, decías, madre mía, se alguén como Pepa Bueno ou como outras moitas que pasaron por aquí din iso, pois non sei, pois igual que o sintas ti, pois non sei se as máis grandes o sinten, non, que está pasando. No foro do ano pasado recordei que escoitei a Isabel Cadenas Cañón do podcast De eso non se habla, que eu xa o escoitara, pero escoitala aquí foi super bonito porque ela fala precisamente do silencio e foi das persoas que máis me emocionou polo que simbolizou no foro e polo que estiven pensando meses nos silencios que nos impoñen as mulleres. Un momento así que creo que foi para mí así importante foi cando vino Rosa María Calaf y cuando la presentaron a través de un vídeo de una entrevista de Buenafuente, resulta que ella la había presentado como peligrosa y dije yo, bueno, qué casualidad, ¿no?, que hoy esté aquí en un foro de as mulleres que opinan son perigosas. Quizáis o momento que máis me marcou foi cando escoitei a Rosa Montero, non lembro a edición, pero sí que me pareceu unha muller que xa seguía moito como escritora e foi tan sincera e tan emotivo todo o que dixo aquí, que dixo que ao final levábamos, bueno, faltaban moitas loitas, pero realmente levábamos moito avanzado e me quedei con esa mensaxe positiva dunha persoa que leva moito vivido e que nos trasladaba algo de esperanza. Lembro a ponencia de Marta Peirano na que explicou como con 2 ou 3 anos de antelación o que estaba sucedendo era como máis latente e que agora mesmo estamos vendo, como anticipou un pouco a perigosidade dos superricos desta nova tecnofeudalismo. Algo que experimento todos os anos, esa sensación de incluso de revelación, de dicir como non coñecía esta persoa ou como non había escoitado isto antes. Os momentos inesquecibles deste foro son varios e acontecen todos os anos e adoitan ser cando unha ou máis relatoras se emocionan contando as súas experiencias, contando o seu sentir en relación ao lugar que ocupamos as mulleres como opinadoras e nos medios de comunicación e na comunicación en xeral. É un espazo tremendamente amable e onde é moi sinxelo poder interactuar con outras persoas. A min, por exemplo, pasoume na edición anterior que acudín eu só a unha charla, non me pareceu difícil poder comentar cousas coas persoas que tiña ao meu carón. Se serán ambientes, ademais, como moi de proximidade, Lembro incluso unha vez que unha persoa comentou que ela sufrira violencia de xénero e que se posicionou e que nos fixo partícipes da súa experiencia persoal. Para noso público é fundamental neste foro, creo que tanto Susana como eu fomos medrando e madurando con ese público. Creo que é un exercicio moi interesante tamén observar pois esa madurez do público, ese grao de implicación que teñen no foro, e creo que é o que marca a diferencia, que aquí o día a xente que nos visita se creou un espazo seguro, un espazo de confianza para compartir e para facerse partícipes tamén de mulleres que opinan. Por iso nos creemos que Mulleres que Opinan non é só das que se suben en riba do escenario e das persoas que organizamos, sino tamén dos que están e das que están abaixo acompañándonos ano tras ano e de maneira absolutamente fiel. Sí, porque además é que nos non fixemos nada para iso. O público de Mulleres que Opinan foi como moi orgánico e medrando de unha forma moi natural desde o inicio. Desde o inicio sentimos que o teatro estaba cheo desa enerxía de como unha necesidade de escoitar falar da vida, de xornalismo e nun espazo de seguridade. E además que é un público que escoita, que pregunta e que edición tras edición axuda a crear o propio relato do que foi esa edición, non? Como mujer trabajadora que fui, habla de temas que creo que todas las mujeres hemos padecido, a nivel laboral, a nivel personal, a nivel social. Entonces, cuando acudes por primera vez, te engancha. Y a las amigas y conocidas que se lo he dicho, han seguido viniendo todos. Eu recomendaría este foro a todo o mundo,
por suposto, a mulleres da comunicación, pero tamén a mulleres de todas as idades e en todas as condicións, porque aquí abordamos temáticas non só das mulleres comunicadoras e opinadoras, temáticas universais, e con universais tamén me refiro a temáticas que apelan aos homes. E a min encantaríame animar tamén aos nosos compañeiros a que viñeran aquí a escoitar as súas compañeiras. Cando era pequena, tiña moito medo a ocupar o espazo, a que a xente me mirase, e este foro a mí me deu moita autoestima, e creo que a moitas mulleres que estamos aquí tamén, porque de alguna forma reflexámonos nas situacións das mulleres que están aí opinando, que elas tamén sentiron ese medo baleiro e que en algún momento decidiron opinar e están aquí para contárnolo. Aquí vese unha realidade, ou sea, descríbese unha realidade que nós vivimos no día a día e que ao mellor non somos capaces de transmitir, e, sin embargo, aquí, pois, eu que sei, desde outras voces máis autorizadas do que nós, ao mellor, temos no noso diario, pois somos capaces de convencer e de que a xente teña outras gafas para ver a realidade así máis de igualdade. Hai unha necesidade fundamental de escoitar a mulleres. É dicir, por norma xeral, os relatos, as narrativas, as gramáticas, incluso os marcos nos que estamos acostumados a recibir información son eminentemente masculinos. E creo que este espazo, pola súa propia natureza, permite achegarse, independentemente do contido concreto de cada proposta, a unha forma de entender a comunicación e o que temos que escoitar completamente diferente. As mulleres somos perigosas porque somos mulleres opinando, pero en realidade a opinión debería de ser algo no que nos mollemos e algo no que afondemos en temáticas que intentan aportarlle un punto de vista crítico ou un punto de vista novo á sociedade. Yo no me fui porque hiciera nada mal. No me fui por eso. Las mujeres, cuando opinamos, somos peligrosas. Eu creo que as mulleres que opinan fixéronos sentir perigosas, é a sensación que teño, e que a certo tipo de sociedade aínda lle molesta que as mulleres opinen. Un dos fitos máis importantes que conseguiu Mulleres que Opinan é colocar a opinión feita e escrita por mulleres no prime time. Nos sempre falamos neste foro de que a opinión das mulleres moitas veces é relegada a espacios menores, ás páxinas que se leen menos, non? Que no caso das opinións que escriben moitas veces os homes, e esta é a demostración que hai mulleres escritoras, xornalistas cun potencial espectacular para opinar e para ocupar os espazos de opinión. 8 anos despois, eu creo que aprendemos a relatarnos entre todas, non? Entre o que escoitamos, entre a seguridade que nos deu ese espazo creado que son as mulleres que opinan e a palabra que pediron desde o público tamén as que así o fixeron, axudou a que entre todas aprenderamos a relatarnos. E ademais tamén amosou este foro desde aquí, desde Pontevedra, a importancia que ten o xornalismo e ten a opinión, porque consegue encher o teatro principal de persoas, de centos de persoas que maioritariamente non son xornalistas. É dicir, o xornalismo e a opinión importan, por lo tanto que a exerzan as mulleres é moi importante porque non deixa de ser un espazo de poder e un altavoz moi potente que temos que reivindicar. E as mulleres falando entre sí e entre elas mesmas sigue sendo algo moi revolucionario, así que eu creo que Mulleres que Opinan, de alguna forma, cada edición é unha pequena revolución desde Pontevedra. E o aplauso final para o mellor público que ten calquer evento neste país, que é o público de Mulleres que Opinan. Grazas por volver encher o teatro principal. Como dicía Diana na inauguración, vos sodes realmente os causantes de que isto pase todos os anos, así que prometemos volver. Grazas por todo.